Porto do son, desfruta dende hoxe das súas festas do Carme. Mañá terá lugar a tradición da procesión e o Benres volve a sardiñada popular. O verando 2022 conta aínda con numerosas celebracións. Unha é as festas do Carme de Porto do Son que comezaron hoxe. A súa programación recuperou as actividades habituais tras dous anos nos que se viron reducidas pola pandemia da COVID. Esta noite o ton musical corre a cargo da orquestra en New York e dos DJs Kiko Rivera, Kike Varela e Chocolate Disco Móvil. Mañá será que na da procesión do Carme que sairá da Capela da Talaia ás dez e media, e da misa que terá lugar ás 11, acompañados co coro parroquial e da banda de noia. E pola noite volo a verbena a cargo da orquestra Triunfo da Chocolate Disco Móvil e José de las Heras. O venres a ver a misas na capela Doloreto e desenvolverase a tradicional sarniñada no campamento, amenizada por Paco de Leña. A noite actuarán a orquestra Costa Dorada e Chocolate Discomóvil. O sábado a ver a misa en San Roque ás 12 da maña e hinchables pola tarde para os máis cativos. O día rematará coa orquestra Galilea, a misela e Chocolate Discomóvil. O domingo rematarán as celebracións coa misa da caridade ás 12 da maña ca festa das cores que comezará a xoito da tarde e pola noite pechará a verbena a orquesta La Ola ADN, Los Limones e DJ Manu.